A cultura galega volve tecer os seus fíos en Pontevedra. Hoxe comezou a 15ª edición da Culturgal. E darnos conta que a cultura é algo, unha parte esencial das nosas vidas e das vidas das persoas. E a cultura é imprescindible, é importante e é poderosa. E é poderosa porque ten a capacidade de facer un mundo mellor. Durante toda a fin de semana a feira converterá o recinto feiral pontevedrés no epicentro da cultura galega, con stands das diferentes disciplinas e unha completa programación. Este ano, como sabedes, hai máis de 100 actividades no todos os campos, nos que estamos seguros que o público que nos visite disfrutará, encontrará novidades, contidos sorprendentes. Temos máis de 100 stands, que son unha escolma e unha mostra da potencia criadora da cultura galega e na que seguramente o público atopará propostas innovadoras e poderá mercar cultura. Os organizadores agardan que milleiros de persoas se cheguen a participar desta nova edición, demostrando que Culturgal cumpre os seus 15 anos en boa forma e con ganas de medrar, pero que precisa a complicidade das administracións e patrocinadores. Hai que facer un esforzo e hai que impulsar. Despois destes 15 anos creo que xa hai que rascarse un pouquiño máis o bolsillo, e o digo por o Concello de Pontevedra, pero tamén por o resto das institucións que estamos ao redor. Temos que sentarnos e dimensionar como é debida esta feira, porque ben o merece. Creo que está máis que demostrado de que é imprescindible. Pola súa banda, o conselleiro de Cultura comprometeu tamén novos apoios para medrar, innovar e gañar visibilidade. Ademais, Román Rodríguez destacou o bo momento dos creadores galegos despois dos tempos duros da pandemia. Foi dunhos momentos tremendamente complexos onde o sector cultural estivo a altura, onde o sector cultural foi capaz de reinventarse, foi capaz de pensar novos modelos, novos formatos, novos xeitos de facer as cousas. O ano 21 e o ano 22 foron anos cuantitativamente significativos e importantes. Esta edición de Culturgal chega ademais con varias novidades, entre elas a aposta pola danza e o reforzo do aspecto profesional da feira.